Igual é moito máis conflictivo e os precios son moito máis altos, por exemplo, onde hai a presión urbanística. Ou incluso onde puntualmente por aquí ou pola zona de Ourense se vende unha parcela a un precio desorbitado porque é unha parcela estratégica que está en unha zona moi particular e que linda coa horta de non sei quen e eleva moito os precios medios ou os precios medianos. Por que están favorecidos? E isto non o comentei cando falaba das políticas de xestión, no apartado de políticas de xestión de terras, e é que, igual que a planificación e ordenación territorial foi moi tardía e moi caótica en Galicia, con moita repercusión aparente sobre o mercado de terras, ou previsible, non aparente, sino previsible, sí que foi sustituída por un amplo volumen de incentivos de políticas sociais. É dicir, ante unha folla de ruta, as políticas da PAC empezaron a regular os usos do territorio e a determinar as lógicas do mercado e o sector forestal, o lobby forestal. Son os grandes motores. E isto non implica unha orde planificada da mobilidade de terras, sino un funcionamento do mercado de prezos a través dos incentivos. E, en xeral, o que vos comentaba, o marcado carácter liberal dos arrendamentos da lei de arrendamentos. Ollo, non é de todo liberal, simplemente é máis que o marco normativo nacional que vos comentaba con anterioridade, onde queda moito máis aberta a vontade das partes. E, por outra parte, o que vos comentaba da competencia por uso. Se facemos un balance de todo isto, e de algún xeito se fixo, aínda que teño que volver a discurrir a estrategia metodolóxica, porque non todos os factores dos que vos comentaba teñen o mesmo peso, uns teñen moito máis peso que outros, pero incluso se supoñemos un peso equitativo entre todos eles, aquí hai unha tabliña na que se ve para cada factor o impacto que pode ter sobre unha estrutura ou outra, positiva ou negativamente. Vemos que, en xeral, e tamén un pouco no discurso e na análise dos factores que veño facendo, o escenario potencial para a mobilidade de terras en Galicia actualmente son as redes comunitarias. Ollo con isto. Non as redes comunitarias porque os seus factores os favorezan, porque de feito non é así. Certamente as comunidades poderon ter moito máis vigor nos anos 50 e as lógicas actuais de desagrarización, despoboamento, absentismo van en detrimento deste tipo de mecanismos e deste tipo de lógicas, é dicir, a desarticulación das comunidades, sino por unha ausencia de estructuras de orde planificadas, é dicir, todas as outras non funcionan, entonces o que prima é a orde relacional. É dicir, son as lógicas de relación. Ao mesmo tempo, vale, isto que vos comentaba do orde relacional versus a orde planificada, e por outra parte é determinante os altos custes de regularización e clarificación da propiedade. Isto tamén se viu nos antecedentes. En realidade, isto traslada o obxecto da investigación, en realidade, da mobilidade á propiedade en xeral. Como está a propiedade en Galicia? Cal é o estado de perfección ou de imperfección dos dereitos á propiedade en Galicia? Non o sabemos. Nos comezos da miña tese, cando ainda non se sabía moi ben o que ia ser, batallouse moito con Catastro, polo menos para poder facer algún tipo de catas que nos permitisen poñer luz sobre este foco, pero, bueno, a información catastral está totalmente blindada na actualidade e foi imposible acceder a ela. Pero, bueno, sigue sendo como o gran foco da atención, que é moi difícil falar de mobilidade cando non sabes ou sabes moi pouco sobre a propiedade da terra en Galicia, sobre todo tamén a hora de comparar indicadores e estas cousiñas. E, por outra parte, isto é o que xa vos comentaba antes, as redes comunitarias son importantes ou potenciais, non só agora por a ausencia de outros mecanismos, sino que tamén o foron no pasado e foron sustituídos por ese paquete de instrumentos técnico-administrativos altamente dependentes ao seu tempo dese sistema catastral. Isto tamén é outra conclusión que quero traer á mesa, e é que a organización de todos estes datos, unha das cousas que me permite afirmar e decir é que moitas veces se fala de que o sector público non fai o suficiente, é dicir, as xerarquías normativas
ou as estruturas de gobernanza públicas non son suficientes, pero en realidade tampouco son as do sector privado organizado, porque se ve que cooperativas, sociedades e demais tampouco poñen o foco na reorganización da propiedade. E poño asterisco en organizado porque sí que unha ventá de oportunidade ou un escenario potencial é aquel no que se apoian as lógicas relacionais baixo estrategias de colindancia e de reorganización. E todo isto está supermeditado á oferta-demanda. É dicir, non podemos pensar en mobilidade naquelas zonas de Galicia nas que só hai oferta ou naquelas nas que só temos demanda. E se temos demanda, temos que empezar non en lógicas de xestionar terras en radios pequenos, sino en desplazarnos, é dicir, o que se ten planteado algunhas veces no meu grupo e é que as cooperativas de Ribadeo, por exemplo, xestionen grandes masas de terra en Ourense, abandonadas, por exemplo. Hai que pensar en lógicas de mobilidade que igual non están moi adaptadas ás lógicas de pensamento e de estructuración de pequeno tamaño de Galicia. Pero bueno, que hai que pensar en que todo isto ten validez sempre cando haxa oferta-demanda. E isto é un pouco o que vos tiña que contar. Agora comezamos a falar e eu teño o meu posito as miñas cousas tamén para irmos. Gracias. Moitísimas gracias. Vamos, si queréis, creo que vos visualizan todos desde aquí. Así podemos ir pedindo a palabra, facendo comentarios, preguntas. Quen comeza? Eu quero unha reflexión que fixeches ao final. Para mí é importante o básico, que é a dificultade todavía do conhecimento da propiedade de Galicia como dato fundamental para entender tanto o que ocurre como o que debería de ter ocurrido coa herencia territorial, coa herencia das comunidades que temos. Entonces, a mí, como me segue parecendo o tema fundamental que non está solucionado, bueno, non hai moito, aquí se fixe unha reflexión sobre o traballo da historia contemporánea no respecto da historia agraria, se puxo en dúda que ese seguía sendo o tema a seguir estudando, que penso que é unha batalla real. A nova proposta é a desigualdade. Poñer o foco na desigualdade que é a manifestación do que está a ocorrer. O sea, é a consecuencia do que ven ocurrindo, que eu o achaco precisamente a dificultade do conhecimento necesario. É un pouco o que quería plantearte, como ves ti, e logo tamén sobre os avances que hai na superación da modificación do parcelario utilizando a ferramenta das concentracións parcelarias nestes últimos tempos que se están planteando como experimentais en certas zonas, pero que a mí me parece que é un avance. O sea, a crítica da incidencia das concentracións parcelarias na destrucción de patrimonio e de relacións e de comunidades e a necesidade de utilizar outras ferramentas que, bueno, o que apuntaban era a utilizar sistemas parecidos á xestión do solo que se fai en solos de outro tipo, non? Con usos urbanos, con usos trasladar un pouco as formas de xestión ao territorio. A mí, de todos modos, me parece peligrosísimo por eso, por ese paréntesis de falta de desarrollo sobre o que se está traballando. Vamos, si queres xuntamos outra pregunta máis de... Vale, como preferidas. Dale. Bueno, que tampouco sexan preguntas, que son benvidas, por suposto, pero así como abrir o debate en aberto. Vale, pois nada, eu primeiro moitas gracias por esta presentación. Eu está falando localmente supercurrada, non? E que eu aprendín aquí moito. Pero máis que pregunta, a mí isto que me deu son cousas que pensar, non? Sobre todo, para mí, me parece que esta presentación en parte
desmonta os discursos catastrofistas que existen en Galicia e que teñen unha prevalencia moi importante e unha influencia moi importante a través dos medios de comunicación sobre a situación do mundo rural, sobre todo sobre a situación do mundo rural da Galicia interior e das duas provincias orientais, non? A mí parece tremendamente significativo ese mapa donde as zonas, digamos, con maiores problemas de desagradización de éxodo rural e de avellentamento da poboación son as que manteñen proporcionalmente unha forza das fórmulas asociativas moi significativa, non? Eso, o que quero dicir con isto é que moitas veces as diagnosis sobre as situacións do mundo rural fanse dentro do mundo urbano sen comprender moi ben as lógicas de funcionamento dese propio mundo rural, non? Ese mapa podría ser en parte indicativo deso, non quero dicir que eses problemas non existan, non? Logo, outra cuestión que me suxeriu esta presentación, que é algo que as estudadoras e os estudiadores, eu penso que temos bastante claro, é que en realidade as fórmulas legislativas e normativas, en este caso con respecto á cuestión da terra, son incapaces de comprender a complexidade sobre o terreo desa realidade, non? E por eso, en parte, esa disfunción fai que moitas veces non funcionen, como quedou, eu creo que aquí bastante claro, non? E a última cuestión que me chama a atención é sobre a capacidade, non sei se de resistencia ou se de resiliencia das comunidades do mundo rural, non? No sentido de que unas comunidades que aparentemente están moi desarticuladas, sin embargo, ou mesmo que poden en sitios onde se podría dicir que existe comunidade, no que queda o peso da lógica comunitaria no funcionamento da vida cotiá sigue sendo moi forte, non? Eu creo que isto tamén danos para pensar bastante. E xa remato, a pregunta para mí tamén sería a ese respecto, ata que punto naquela parte de Galicia onde o proceso de urbanización foi máis intenso, máis forte, a interacción entre pautas e valores urbanos e valores rurais foi quen ou non de fragmentar as comunidades, non? É dicir, porque o mesmo que vemos no mapa na zona leste, tamén podemos facer unha lectura inversa do que pasa na zona oeste. Non sei se hai alguna cuestión máis. Solamente porque tenía más cosas, pero has dicho para después, pero va a referir a esto que di Dani, porque me voy a permitir un poco discrepar con la interpretación del mapa, porque creo que es muy relevante, o sea, tú mismo lo señalaches, cuando aquí hay un elemento estadístico que nos está desvirtuando la información que ha densidad de población. Es decir, de hecho tenemos otros indicadores noutros traballos do grado de dinamismo da zona oeste, por exemplo, falando incluso de montes veciñais en Mancomún, a conflictividade como un indicador de dinamismo, e é moi clara a diferencia oeste-este. Que o que pasa? Que esas entidades sociais do mundo atlántico teñen, probablemente por media, moitos máis membros ou moito máis participantes. Habría que mirar tamén a definición de entidade social. Se falamos, por exemplo, de socios dun monte vecinal en Mancomún, é obvio, en Ponteareas, os montes vecinais en Mancomún teñen moitos máis membros potenciais que no deste. Entón, eu ese mapa solamente, o sea, teño outras cosas, pero solamente porque me imagino que dará logo a discusión, eu collería con cuidado a interpretación do resultado dese mapa. Sí, o sea... Podo facer só un momento completamente. Eu non o dixen en termos do dinamismo demográfico ou socioeconómico que o mapa presenta, senón en termos, digamos, da forza histórica de determinadas formas de arrendamento da sociedade civil rural. Eso é como o que o mapa expresa eso. No, eu creo que non. En parte. No, eu creo que non. Eu creo que estamos falando de que a dinámica da densidade demográfica é que, o sea, a densidade de población que históricamente condicionada, é dicir, o oeste de Galicia históricamente ten moita máis densidade de población que o oeste, ten que ver nesto. O sea, é que estadísticamente hai que incluirlo, senón estamos
dando unha imaxe que non é asustada. Sí, o sea, eu, de feito, non teño ninguna conclusión, era a nota que tiña, que eu non teño ninguna conclusión sobre este mapa. Cando saquei, chamoume moito a atención. E, de feito, está aquí porque me apetecía reflexionar precisamente sobre ele. E no propio documento non hai. Pero un pouco os debates que eu tamén teño internamente sobre as miñas nocións de comunidade, as miñas intuicións sobre comunidade e os efectos da demografía en todas estas cousas son o debate que tedes aberto aquí. Pero, bueno, despertou máis o mapa. É curioso nese sentido. Así que... Se queres podes ir xa. Sí, se queredes. Bueno, un pouco por seguir o orden. Sí, suelo falar moito de propiedade porque para min, a hora de facer os traballos sobre a mobilidade, foi o gran obstáculo de que a propiedade fose unha caixa negra, de, por exemplo, cando o asentismo, os propietarios absentistas ou a copropiedade, as imperfeccións da propiedade tal cual a definen moitos autores, son obstáculo para a mobilidade ou non. A hora de eu poder concluir sabendo do que se vende, o que é absentista e o que é copropiedade, necesitaba cotexalo coa representatividade que iso ten sobre o parcelario total, para saber se hai moita diferencia ou non. É unha caixa negra, por exemplo. E sobre todo as imperfeccións. É dicir, o que entra ao mercado, non quero dicir informal, tampouco quero dicir aformal, ainda ando buscando esa palabra, de lógicas relacionais, está movido por imperfeccións na titulación, ou, en verdade, esas lógicas son justificadas por outras razóns, non? Son moitas das preguntas que están. E tamén porque unha parte inicial da tesi e tamén moi de parálise foi de batallar por esa información, de pedir esa información, de reunións para poder traballar con esa información anonimizada, non anonimizada. Bueno, deixoume como moitas secuelas, entón sí que fago certa terapia en todas as presentacións sobre eso. Pero sí que me parece importante de que si decimos a estrutura da propiedade en Galicia, a estrutura da propiedade en Galicia, pero non sabemos nada da estrutura da propiedade en Galicia. Non temos ningún mapiña de tamaños medios, de índices de titulación, non titulación, de número de propietarios por parcela, de que hai moitas cousas que non se poden sacar máis alá de o número de titulares que temos nun concello e o número de parcelas que temos nun concello. A partir de aí é cruzar datos. Pero, en verdade, cantos propietarios temos por parcela? A nivel mediano. 1, 7, 8... Ese dato non ten... Cantos deles están vivos? Que edad teñen? Por que ese dato é inaccesible? Porque non estás preguntando o nome do titular. Estás preguntando se ese titular ten 12 ou 20 parcelas e onde. Non teño unha resposta clara, sei que dende o grupo é unha batalla que se mantén desde hai moito tempo. De todos xeitos, é dicir, vos estás falando realmente do catastro, que ten... Sí, en principio sí, pero ollo, non ten que ver o catastro que a realidade, para nada, é dicir, os usos que se fan desas despois propiedades co propio catastro. Claro, pero despois os instrumentos que estamos desenvolvendo son altamente dependentes dese catastro. Os técnicos teñen que traballar con esa... Sí, pero realmente esa vai ser unha fonte, é dicir, moi... con moitos erratas, por datas tremendamente, é dicir, nos últimos revisións que se fixeron do catastro, é dicir, non sei, a mellor en Lugo ni en Ourense, pero sí que na comarca do Xemiño non ten que ver ca realidade, é dicir, ao final dos anos 90 se fixou unha revisión na que o problema técnico máis ou menos foi trazando, ni sequera recuperou o catastro do 58, é dicir, que os planos que aparecen actualmente do catastro ni sequera teñen que ver cas parcelas, nin as dimensións, nin as estruturas das parcelas reais no terreno, que sí que teñen os marcos e que se fai un uso delas. É dicir, aí a fonte do catastro actual é unha fonte que hai que tratar con muitísimo cautela, pero muitísima. A maiores de que, é dicir, no catastro actual, tú podes ter unha parcela que a mellor está en investigación, que non ten que ver ca realidade, co seu uso, e os datos non están actualizados para nada, porque cando hai unha transacción, unha compra-venta ou unha, se hereda, non se volta, non se actualiza, porque se actualiza por a complexidade que requiere facer iso no catastro. Pero ti tes tipo de alegación de datos no catastro que te fala de non
paquetes de parcelas, te fala de camiños que vinculan aldeas. Hai unha lectura que non é parcela a parcela, o que te digo catastro sobre ela, porque eso é innegociable, o sea, hai outra forma de ver o catastro. Un pouco que quero traer aquí tamén porque está moi vinculada, o sea, un pouco as lógicas desto, en que medida presuponemos que eso é así e que as lógicas formais son moi difíciles e igual hai determinados instrumentos como o banco de terras o cal ti si queres levar a tua parcela para inscribila tes que levala perfectamente clarificada. É dicir, que os instrumentos que estamos desenvolvendo a nivel legislativo e técnico son altamente dependentes dese sistema, que non sabemos como está. E entón, se non sabemos como está, eu o que sí que me quedo é con que vou a facer un estudo de caso a unha parroquia e ali aquelo se move. Se move a moitos niveis. Se move a información, porque todo o mundo sabe de quen é de quen, e se move porque hai cesións e despois se move porque ainda por encima hai un plano no cal os agricultores reorganizan as cesións que teñen. Claro, todo eso se move en redes de cooperación comunitarias ou non sei que nome lle temos que dar para que non xere reticencias a quen lle dices, pero está aí e é o potencial por moitas circunstancias. Non sei se queres continuar. Vale, despois tiña por aquí anotado eso, a particularidade do mapiña, e despois que hai unha cousa coa que concordo e tamén é un pouco o que comentabas do tema das comunidades. De feito, falaba no café con Alba porque vin por aí de que había como en marcha un dossier sobre comunidades, porque sí que é un pouco a inquietude que me queda a min dentro. Por unha parte, seguir profundizando neste tipo de redes e particularmente a través dos estudios de caso, é dicir, de poder sistematizar de algún xeito un análise que permita ou non deixar de falar de escenarios potenciais para poder falar de escenarios reais, pero tamén creo que comentaba con David ou saiu o día da defensa da tesis, non? O North e o Path Dependence, non? En que medida traemos moitas cousas de atrás que teñen moitas lógicas que siguen determinando o que sigue pasando na actualidade. Claro, moi posiblemente